Segunda e derradeira xornada do segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional organizado por UPTA en Vilagarcía, un foro que se encargaba de clausurar este mércores a vicepresidenta segunda do Goberno de España e ministra de Traballo. Hoxe en Vilagarcía, que é unha honra para min estar aquí no meu país, en Galicia, e dende logo axudando a mellorar a vida da xente traballadora. Yolanda Díaz reivindicou a necesidade deste foro na procura de solucións a un problema real. Nos vindeiros 5 anos vanse xubilar máis de 600.000 persoas autónomas no conxunto do Estado. Polo que di a vicepresidenta, hai que tomar medidas xa. Temos que abordar saídas de políticas públicas para sermos capaces de tecer unha rede de continuidade de moitos dos traballos que hoxe se están desplegando no noso país. Nesa liña, unha das medidas que defende UPTA é a regularización de medio millón de migrantes na que traballa o Goberno central. Man de obra clave, entenden, pra facer real ese salto xeracional que garanta a continuidade de oficios e negocios. Los necesitamos. Queremos acabar desde UPTA con este lenguaje absolutamente rechazable de odio, de absoluto disparate en el que se han instalado algunos partidos políticos. Necesitamos 350.000 autónomos nuevos en estos próximos 5 años. Yolanda Díaz aproveitou para cargar contra o líder do PP, Alberto Núñez Feijóo, logo de dicir que Sánchez quere regularizar inmigrantes a granel, incluso con antecedentes policiais ou denuncias por abusos. Es una indignidad las declaraciones que acaba de hacer el señor Feijóo. Son una vergüenza. El señor Feijóo, con esas declaraciones hoy, no demuestra más que ser un vasallo de Vox, en el que, por cierto, está criminalizando a las personas migrantes. Es una vergüenza. E lembra Díaz que incluso a Conferencia Episcopal está apoiando esta medida por razóns de humanidade e decencia.